cena baile de piñata de todos os anos, este ano adicada ao mundo dos anos 80. Series de televisión, personajes, hasta deportes. Óscar, cada vez hai máis xente que ven, que lle gusta participar e xa é un clásico destas fechas. Sí, hai sobre 175, 180 persoas que veñen á cena, pero despois está previsto que se aumente o número de xente, porque cando remata a cena e, digamos, o baile aberto para todo o mundo, pois pensamos que va a haber, pois, non sei, mellor, pois 200, 250 personas, sí. Ben, é unha festa que está xa así como moi metida no antroido do Liceo e de Noia e, bueno, pois hai que darlle duro. E a xente gusta Sí. o concepto ese e ben. O menú sirvió chicolino, bueno, pues o tradicional cocido, cuns entrantes antes, o menú baseado no cocido de antroido e nada, e despois baile e festa con sorteos de lotes entre os participantes e toda a xente. Foi un acerto desde sempre, xa seguiremos. E xa de antes, xa o sábado de piñata tuvo así moita tradición aquí no Liceo e agora coa esta fórmula da cea baile pois parece que se vai consolidando e, bueno, por moitos anos. Sí.